ciencia di: A posibilidade de obxetar é un signo de saúde democrática, é unha auténtica chamada atención ante eventuais excesos legais. O respeto e a protección á vida constituye un dereito básico, posiblemente o primeiro dos dereitos humanos, pois del dependen todos os demais. Da mesma maneira, é un deber fundamental manter a vida nas mellores condicións para poder participar na construción conxunta da sociedade. Por tanto, unha obxección que exixira o dereito á vida pero rexeitara o deber de colaborar na riqueza común non sería honesta. Non sería creíble unha obxección que reclamara un dereito pero fixera con violencia ou desatendendo deberes incuestionables de solidaridade social. Está claro que neste caso, evidentemente, se incumpliron todos os deberes de atención á solidaridade social por parte do Goberno e das forzas do orden. A sentencia 53/1985 do Tribunal Constitucional, en lo relativo á obxección de conciencia, aclara que esta existe e que pode ser exercida con independencia de ter ou non dictado a súa regulación. Di a sentencia: a obxección de conciencia forma parte do contido de dereito fundamental á ideoloxía religiosa, á liberdade ideolóxica religiosa reconocido no artigo 16.1 da Constitución. No caso que nos atendemos ahora, o dereito á vivenda é un dereito fundamental. Pero Bombeiro non foi sancionado por negarse a levar adiante o desafiuzamento cortando a cadea. Unha política retorcida do Partido Popular que quería sancionar esa acción precisamente por solidaria para que ningún bombeiro máis, ni ningún funcionario máis se atreva a ser solidario coas persoas desafiuzadas, estuvo buscando a fórmula de como sancionar a este bombeiro. E o sancionan por blandir, cando regresaba ao seu camión, un cartel de stop desahucios. Tremendo. Enseñar un cartel, algo que realmente enerva as masas. A subdelegación coruñesa interpretou que eso foi unha alteración da orden pública. Tendrá que pagar 600 euros de multa por provocación de reaccións no público que alteran ou poden alterar a seguridade cidadá. E eu me pregunto, poderán multar por provocación de reaccións que alteran a orden pública os aficionados do Barça que poñan a camiseta do Barça cando van a Madrid? É unha provocación, non? Se ha levado o extremo, ou podría ser que multen a Iglesia ou a señora Botella cando van a unha manifestación provida acusando as persoas defensoras do dereito ao aborto de que non defenden a vida. Están provocando, están insultando os defensores do aborto. Pero claro, aquí hai varias varas de medir. A Iglesia e o PP poden facer e decir o que queiran porque non ofenden. Son como las señoritas de manos blancas hai un século, que as súas bofetadas non ofendían, o Partido Popular e a Iglesia parecen o mesmo, e os demais sempre ofendemos o Partido Popular, que é moi, moi sensible. Señores da oposición, teñan cuidado a ver se van a acabar chorando. A sentencia sinala que no exercicio do dereito de expresión produciuse unha alteración da orde público con risco para as persoas, o que excluye pretender amparar estes dereitos no dereito de manifestación. A prensa, sin embargo, recollía o día seguinte que o bombeiro podía ser sancionado por desobedecer unha orden. Ningún medio de comunicación, vou rematando, falaba en ningún momento de alteración da orden pública. Así recibiron o apoio solidario dos bombeiros de Madrid e de Cataluña. Pero en todo caso, e sea para rematar, o risco de alteración da orde pública nunca o crean as persoas que van desarmadas e que só loitan coa súa voz e coa súa solidaridade. O risco o crean os que van armados con pistolas, porras, cascos, escudos, dispostos a facerse obedecer a forza. Da igual si é un ancián de 83 anos, un neno, unha muller víctima de violencia de xénero, unha familia con minores, da igual. Estos entes armados van a cazar. Eles só van de caza. O que cacen, lles da igual. Nada máis. Muchas gracias.